Tomás de Uxío Novoneyra, o poeta por excelencia desas terras. Está hoxe connosco para axudarnos concretamente a lembrar esas terras do Caurel en palabras fermosamente medidas que falan dese Courel dos tesos cumios que se ollan de lonxe. Boas noites, Uxío, boas noites. Boas noites. Bueno, pois vostede ten publicado un poemario que fala desde o Caurel a Compostela. Neste momento eu quixera preguntarlle, xa que reside vostede en Compostela, como é esa visión de Compostela ou desde o Courel desde Compostela? Bueno, eu realmente o Caurel desde Compostela vese pouco, o que pasa é que unha parte dun sigue no Caurel. Incluso hai un verso, non sei dos que di, inda non estou co ela, aínda un sigue nel, estou en Compostela, vendo nevar no Courel. No Caurel. Vostede sempre ten presente, nós imos a ter a oportunidade de ver unhas fermosas imaxes agora do Caurel. Decía que sempre está no seu masín o Caurel, pero eu quería preguntarlle que cando ve esas imaxes como agora temos a oportunidade de facer, que é o que lle inspiran concretamente esas imaxes do Caurel? O que vexo é o olor, naturalmente, supoño que será o olor, tamén pode ser o selmo, non? O da parte do Caurel de Tralo Couto, non? Pero así, a golpe de primeira imaxe, de primeira visión. O que me inspira, en fin, é o río, o olor entalado entre cumes, inda que aquí o vexo máis aberto, é dicir, é unha zona do Caurel que non reconozco. Que non reconozo. Esta sí xa é unha imaxe máis caurelá que estou vendo agora. É dicir, que é un val pecho, como son os vales do Caurel, son vales pechados. Pechados, rodeados por esos altos cumios do que falábamos ao comezo, non? Son vales pechados, donde o home tamén se sinte pechado, eh? Vostede di que hai 25 anos que se publicou esa letanía de Galicia, non? Podía deixarnos un anaquiño dese poema, sí? Pois, esta é a letanía, sí. Fai 25 anos, en agosto, escribira. Empeza así, dice: Eran tempos difíciles aqueles, difíciles para a política do todo o Estado e tamén para Galicia. Dice, de tanto calar, xa falo eu solo. Galicia, digo eu, un di Galicia, Galicia decimos todos, Galicia, astros que calan din Galicia saben, sabemos. Galicia dá dor, chora a forza, Galicia da tristura, triste a forza, Galicia do silencio, calada a forza, Galicia da fame, emigrante a forza, Galicia vendada, cega a forza, Galicia tapeada, xorda a forza, Galicia atrelada, queda a forza. Libre para servir, libre para non ser, libre para morrer, libre para fuxir. Galicia labrega, Galicia nosa, Galicia mariñeira, Galicia nosa, Galicia obreira. Galicia nosa, Galicia irmandiña, Galicia viva aínda. Recóllote da terra, estás moi fonda, recóllote do pueblo, estás nil toda, recóllote da historia. Estás borrosa. Recóllote, yérgote, no verbo enteiro, no verbo verdadeiro que fala o pueblo. Recóllote pros novos. Que ven con forza, pros que inda non marcou a malla da argola, pros que saben que ti pode ser outra cousa, pros que saben que o home pode ser outra cousa. Sabemos que ti pode ser outra cousa. Sabemos que o home pode ser outra cousa. Dicimos os hermosos poemas e dicimos Uxío Novoneyra, dicimos nós, dicimos o Caurel e dicimos este gran poeta. E deste gran poeta, precisamente,.